Termas de Cuntis, Camiño de Pontevedra, a Casa de Aldán, Casa dos Druidas, Colareiras de Atoxa, Casa Alfredo, embarcacións tradicionais. A vila de Cuntis está íntimamente ligada ao seu balneario, un dos máis antigos de Galicia, pois hai indicios de que xa existía na época romana. Durante moitos anos estivo no edificio do Hotel La Virgen ata a reforma de 1998. Ben, no ano 98 decidimos ampliar o balneario dada a gran afluencia de termalistas. Entón o que fixemos foi sacalo da planta do sótano do Hotel La Virgen e construir esta instalación que son 2.700 metros cuadrados dedicados exclusivamente á balneoterapia, en donde un dos puntos importantes é a luz que penetra en todo o edificio, así como as novas tecnoloxías. As novas termas ocupan un edificio diáfano de 3.000 metros cadrados, con amplos corredores e estancias de repouso. De varios mananciais flúen as augas con temperaturas que chegan ata os 64 graus. Actúan como axentes antioxidantes e resultan eficaces en procesos inflamatorios e alérxicos. O balneario ten unha oferta tradicional de tratamentos respiratorios e antirreumáticos, pero tamén novos programas de estética, relaxación ou adelgazamento. Nesta liña foi concibido o circuito termolúdico, que se leva a cabo por parellas e inclúe elementos como a cabina de aromas ou as camas de masaxe. A piscina foi deseñada especialmente para este balneario, atendendo ao perfil dos seus clientes. Contamos con dous tipos de clientes. Por un lado temos a xente, digamos, que enfocada máis á terceira idade, que é xente que acode ao balneario basicamente en busca dunha curación ou melloría da súa patoloxía e que é un cliente fiel, un cliente que temos ano tras ano. E por outro lado temos o motor do crecimento actual, que é xente sana, xente xoven, que busca no balneario unha opción máis de ocio e relax. Un corredor subterráneo comunica as termas co Hotel La Virgen. Este aloxamento de 3 estrelas e 84 habitacións acolle ao cliente medio e conta con amplos salóns para a celebración de diferentes eventos. Sobrevivindo ás sucesivas reformas do edificio, o comedor conserva o aspecto que tiña no século XIX. A carón do hotel tradicional naceu o Pazo do Balneario, un bello inmoble rehabilitado para completar a vila termal de Cuntis. Dispón de 18 habitacións e un restaurante, ademais de acolledores espacios comúns e unha sala para reunións de empresa. A decoración con bellos mobles restaurados e un xardín privado completan con requinte este novidoso espacio hostaleiro. O Pazo do Balneario é un hotel de nova construcción catalogado dentro da oferta turística como un hotel con un encanto e unha categoría de 4 estrelas. Pretendimos con esta edificación ter un hotel donde non só se vexan cumplidas as expectativas do cliente, non se trata de ter unhas instalacións inmellorables, sino de que o cliente as perciba como tal e vexa cumplidas todas as súas expectativas e, polo tanto, foi unha instalación concebida de forma moi personalizada, con todas as estancias diferentes e un sinfín de detalles que o fan único. 50.000 metros cadrados de xardíns á beira do río Galo complementan o moderno complexo termal de Cuntis. Logo da primeira etapa que desde Tui nos trouxo ata Redondela, retomamos a nosa viaxe polo camiño portugués de Santiago,
deixándonos levar polas moitas historias que nos saen ao encontro. A praia de Cesantes penetra tanto na enseada de San Simón que semella ao alcance da man a illa que deu nome a este anaco da ría de Vigo. Unha ponte une a illa de San Antonio e a maior de San Simón, dándolle unidade a este conxunto insular cargado de historia. Durante a Idade Media foi sede conventual de diversas ordes religiosas. No século XIX contribuiría ao desenvolvemento do porto de Vigo, converténdose en lazareto. E tras a Guerra Civil transformouse en prisión, na que cumprirían condena moitos presos republicanos. Agora está en pleno proceso de transformación para acoller diversos usos sociais e culturais. Un monumento lembra na illa aos poetas medievais do Mar de Vigo que contribuíron a agrandar a imaxe romántica deste espacio. Seguimos o camiño cara ao veciño concello de Soutomaior, onde nos agarda outro anaco de historia medieval. A orixe do castelo de Soutomaior remóntase ao século XII, vinculado á figura de Paio Méndez Sorrede. Desde entón foi evolucionando de torre defensiva a fortaleza con dobre recinto amurallado. Pois esta era a torre de homenaxe. Ten a súa orixe na época medieval. Era o edificio representativo e defensa por excelencia do conxunto. E o de baixo? O de baixo serían as mazmorras, húmedas, frías, escuras, como ten que ser. Todo o conxunto do castelo está rehabilitado e as súas salas acollen agora exposicións e outras actividades socioculturais. Entre os personaxes relacionados coa fortaleza destaca por riba de todos o nobre Pedro Madruga. A fortaleza sufriu unha importante reforma no século XIX, cando os marqueses de la Vega de Armijo o transforman nunha residencia de verán. A rixidez medieval vese entón alixeirada polas formas dun palacio neogótico. Os mesmos marqueses crearían a carón do castelo un xardín de grande interese botánico. Nun calmo paseo por este recanto, descóbrense numerosas especies de coníferas e árbores exóticas. A vista vaise cara a especies singulares como os fentos arborescentes, mentres o oído se deixa levar polo murmurio de fontes e regatos. Desde o castelo baixamos ata a Arcade e a desembocadura do río Verdugo, que alimenta a ría de Vigo e foi testemunha dunha histórica batalla. En Ponte Sampaio, as tropas do Mariscal Ney foron derrotadas en xuño de 1809 por un improvisado exército popular nun soado episodio da Guerra da Independencia. Os heróis de Ponte Sampaio réndelles tributo un monumento erguido na Alameda de Pontevedra. Nesta cidade, unha igrexa con forma de vieira lembra o espírito xacobeo que guiará o camiñante ata Compostela. A Casa de Aldán, no concello pontevedrés de Cangas, é o resultado de converter unha antiga fábrica de salgar peixe nun aloxamento rural. Situado fronte ao porto, o edificio levantouse no século XIX sobre as rochas mesmas, integrándose á perfección no contorno. Neste escenario, o inicialmente pensado como vivenda, rematou sendo unha hospedaría. Esta casa, ademais de que inicialmente nos buscábamos como unha vivenda, non? para nós, pensamos que era demasiado egoísmo por nosa parte vivila solo nós, non? Creemos que é unha fábrica antigua de Salazón, que non había de feito casas de turismo rural vinculadas co mar, non? Pensamos que era unha forma de que a xente pudese participar dela, non? A estrutura orixinal da casa ten a súa máxima expresión no comedor. O chan acristalado permite ver as antigas pías onde se salgaba e limpaba o peixe.
Conservar o espírito da vella fábrica foi o motor da restauración da casa. Este é un proxecto de Alfonso Penela. Sempre partimos da base de que a casa, o principal dela é que eran os visitantes, non? Os clientes. Eles eran os que tiñan que ser os protagonistas da obra. E o único que pensamos é en ter pezas moi cómodas para os clientes, pensando sobre todo fundamentalmente na limpieza. Entón, poucas cousas, pero esas cousas que teñan soporte para a comodidade, non? A casa de Aldán conta con 13 habitacións espaciosas e moi luminosas nas que está coidado ata o último detalle. As dúas especiais poden trocar en privado o espacio común da sala aberta ao mar. Tamén nos dimos conta de que era un sitio espléndido para o traballo, non? Porque é moi tranquilo, moi relaxado e tal. Entón estamos traballando bastante coa empresa, non? A xente ven aquí, reúnese 2 ou 3 días e traballan, descansan, se van realmente, comen ben, porque é unha zona onde a gastronomía é asegurada, non? Entón ten moita aceptación a nivel de traballo. Malia a súa aparencia contemporánea, gran parte do mobiliario da casa de Aldán data do século XIX. Os deseños modernistas con incrustacións de nácara ou as butacas Macintosh de 1800 comparten espacio con alfombras e uchas do século XIV. A sobriedade e o deseño máis vanguardista caracterizan a casa de Aldán, fundíndose coa súa histórica vinculación ao mar. Tras os montes de Bocelo e da Cova da Serpe, aparecen as fértiles terras de Sobrado. Pequeno concello crecido á sombra dos muros de Santa María, o primeiro mosteiro cisterciense de España. Mesmo algúns elementos xa propios desta paisaxe, como a lagoa do río Tambre, débense aos monxes do mosteiro, que tamén dan nome a outros lugares do concello, como a súa fermosa fraga. A Praza do Portal é o centro da vila e serve de acceso ao cenobio. José Antonio Vázquez axúdanos a coñecer a importancia deste centro relixioso erguido á beira do camiño xacobeo do norte. No ano 952, cando se funda, pois condes Hermenegildo e Paterna. Mais adiante, no ano 1142, pasa a ser da Orden do Cister ao chegar os monxes de Claraval de Francia. A partir do ano 1600 e 1700 é cando se acometen as maiores reformas no mosteiro, xa dándolle a forma que ten na actualidade, con exemplos da fachada barroca que ten. A desamortización provocou a destrucción case total do mosteiro, reconstruído a partir de 1954 para acoller unha nova comunidade de monxes cistercienses. O maior de 3 claustros concentra a discreta vida monástica, estando o resto do edificio aberto ás visitas. Estas comezan polo claustro da hospedaría ou dos peregrinos. A obra culminouse cunha escaleira coñecida como a Maristela. O claustro dos Medallóns foi o único do mosteiro durante moito tempo. De traza clasicista e decoración renacentista, as súas pedras son un libro aberto á historia da Igrexa Católica e do propio cenobio. Pois aquí estamos no claustro máis recoñecido do mosteiro, chamado Claustro das Procesións ou dos Medallóns, debido a que na súa parte superior encontrase diferentes representacións de personaxes bíblicos importantes que houbo, de santos, de obispos, e de un marcado carácter renacentista por súas formas. Os arcos que ten de medio punto e formas moi sinxelas. Desde o claustro dos Medallóns accédese á cociña do século XIII. Da mesma época é a sala capitular, precedida dunha artística portada. O seu interior caracterízase pola sobriedade e a claridade, dous elementos básicos do estilo cisterciense.
Unha nave central e dúas laterais dan forma á igrexa maior de Sobrado, rematada por unha luminosa e adobiada cúpula. Esta iglesia é de estilo así moi recargado. Si, é dos primeiros barroco de Galicia. É o típico que con motivos florales, cos escudos de Castilla. E o coro? O coro é proveniente da Catedral de Santiago, debido a que non tiñan ali onde poder acoller este coro, pois trasladaron a diferentes sitios e aquí hai 72 dos seus sillares. Unha bóveda decorada conduce a San Cristía, prodixio renacentista do século XVI, obra de Juan de Herrera. De semellante riqueza ornamental son a capela do Rosario e a súa portada, xa con formas barrocas. O conxunto monacal péchase coa fachada da igrexa, rematada por Pedro de Monteagudo en 1676. No seu recollemento, os monxes do Cister seguen a dar vida ao cenobio, fiéis ao espírito que ergueu hai máis de 1000 anos as primeiras pedras cara ao ceo de Sobrado. Afastada da cidade, a medio camiño dos ambientes nocturnos de Vigo e Pontevedra, naceu a Casa dos Druidas. Vellos testemunhos deronlle nome ao local que quixo erguer a súa historia sobre o orgullo dunha fonda tradición. Pois a Casa dos Druidas o nome ven de unha inscripción que aparece na porta sur da vivenda, que está relacionada con o alfabeto druídico, que se chama Ogam. E sobre todo tamén está relacionado con unha lenda, historia que me contou o meu avó acerca de un antigo curxidor que viviu aquí hai moitos anos, que visitaba as familias da Península do Morrazo montados nun cabalo blanco. A pedra fala da longa historia deste inmoble. As súas estancias acabaron convertidas en cortes antes de ser recuperadas para o negocio hostaleiro, manténdose a estrutura orixinal da casa. A sala principal a dobre espacio é o corazón do pub. Arredor del ábrense outras salas menores, o que serve para ofrecer diferentes ambientes. Na Casa dos Druidas, o lecer acompáñase de música tradicional galega, que ás veces tamén se pode gozar en forma de concertos. O local contribúe á industria musical do país cunha tenda de discos e dispón dunha pequena librería. Estes muros acollen diferentes eventos que van desde a arte moderna ata as máis antigas tradicións populares. Durante o ano, a Casa dos Druidas funciona como unha asociación cultural onde temos todos os meses actividades de pintura, escultura, fotografía, etc. Tamén a Casa dos Druidas durante o ano tamén intenta recuperar aquelas tradicións que están a piques de desaparecer, como por exemplo a dos calacús ou a do 1º de abril, que é a versión galega dos Santos Inocentes, que se di aquilo de van os burros onde non deben ir. Na festa dos calacús non hai idade para aprender a transformar estes enormes froitos en singulares cacholas alumadas, un costume popular derivado de crenzas ancestrais. Un concurso premia os calacús máis grandes e os máis elaborados, mentres un druida lee o futuro dos participantes guiándose por misteriosas pistas do destino.
A herdanza cultural galega mestúrase na noite coa moderna cultura do ocio nun lugar no que os vellos e novos druidas deron atopado a súa casa. O Grove é unha das vilas turísticas máis importantes da provincia de Pontevedra. O marisqueo a pé é unha das súas principais fontes de recursos, compatible co turismo. Ambas facetas conviven en Concha Piñeiro, que a primeira hora da mañá xa volta dunha dura xornada de marisqueo. Ahora vamos a vender. Rematada a faena, Concha pasa pola súa casa antes de empezar a segunda tarefa do día. Na Illa da Toxa, un dos destinos turísticos máis visitados de Galicia, elabora e vende os colares de cunchas típicas da zona. Marisa é outra destas artesás que están repartidas en grupos e van rotando os lugares de venda por toda a illa. Está flojito. Flojito porque Está flojo de estamos todo. al final, chavala. Sí. Hai que cocer las buenas e las malas. Las malas. Hubo moita xente, non nos podemos Sí. queixar tampouco. Non contábamos tampouco con tanta, verdad? Hombre, hubo tanta xente como no Xacobeo. O que pasa que xente máis frouxiña. Sí. Penso que máis frouxa Bueno, que ainda foi cantidad no... hubo. Sí, cantidad hubo. É máis frouxa foi a do Xacobeo porque Sí. era moita xente de pasante. E a base de Ahora- correr, ir base de a correr. Santiago, vir a Toxa, Sí. non poseo. Apenas ten exposta a metade da mercadoría cando Concha capta os primeiros clientes. Aquí é tan importante o produto como o xeito de vendérllelo aos turistas. Neste traballo, Concha pode exteriorizar a gusto o seu carácter aberto e falador. Su color natural es esto. Esto va todo de colorcillo natural. Esto no es nada de pintura, es una cosita que la puedes guardar siempre, ¿entiendes? Y Nada. como los caracoliños están todos secos, no tengas problema en tenerlo en la bolsa. No obstante, cuando hace claro, tiempo sí. de humedad, como esto viene de mar, es A elaboración dos colares non require unha destreza especial, pero sí moita paciencia. Eu era pequeniña, era, non sei, 9 ou 10 anos cando empecé así a vir por chiste, pero despois xa, é verdad, non eran tantos tempos tan bons como agora, entonces todo facía falta. E viña, había menos turistas, pero bueno, os que había tamén iban levando. E hai xente que sí, que lle gusta moito a artesanía, moitos isto, e despois hai personas que xa levan moitos anos vindo, aínda que deixaron de vir, acórdanse e volven a comprar. E máis din que o teñen de moitos anos, ou que lle levou a nai, ou que lle levou a abuela, ou cando eran pequenas que lle levaban os abuelos que viñan de vacacións, e que ainda o tiñan guardado. E a elaboración máis ou menos ven sendo a mesma de sempre. Cando a luz do sol se esgota no paseo marítimo, chega o momento da recollida. Será ata mañá, cando as cunchas do Mar da Arousa se transformarán de novo en artesanía popular, da man de Concha e as coñecidas como colareiras da Toxa. O exterior de Casa Alfredo ilustra a longa historia deste establecemento. Fundado en 1918, ocupou primeiro unha pequena vivenda, logo estendeuse o edificio contiguo, unha estación do vello tranvía Vigo o Porriño. O noso restaurante comezou polo 1918 con miña avoa e unha irmán. Era unha taberna do pobo onde ofrecía ao principio comidas, guisos e isto. Logo pasou a ser a bacería, a típica tenda onde había de todo, había ferretería, zapatos, viños e tal. Na última época xa, resindo a meus pais, era un bar onde había xamón, queixo e viños, que astían así pandillas de Vigo que viñan a tomar os viños que meu pai buscaba por a xeografía galega. E a partir dos anos 80 comenzamos nós co restaurante, indo transformando pouquiño a pouco, ampliando, hasta chegar ao que hoxe temos no restaurante, non?
A bella estación de tranvía é o principal de 2 comedores e alberga tamén un pequeno reservado. A decoración do local reflicte o espírito do restaurante, que recupera as orixes populares do negocio e as embelece proporcionándolles unha moderna fasquía. En 1992, Casa Alfredo deu o salto a unha nova cociña, aquela que parte dos produtos tradicionais para cociñalos con menos graxas, rebaixarlle os preves e ofrecelos en novas presentacións. Na tempada de outono-inverno atopa o seu marco natural o produto estrela da casa. A cociña da casa ten un papel moi importante dentro do noso restaurante. Elaboramos en temporada 8 ou 10 recetas de caza todos os días e logo mantémola durante o resto do ano sempre 2 ou 3 recetas, non? É un dos símbolos do noso restaurante, o noso emblema é unha perdiz e nos chamamos Alectoris rufa, perdiz roja en latín, e lle damos unha importancia moi grande á caza. A participación de Alfredo Álvarez nas asociacións de sumilleres a nivel nacional e internacional fan da cultura do viño parte esencial do seu restaurante. Desa inquedanza naceu o Club Vinícola Rubines, apelido familiar que tamén dá nome a un viño propio. Asemade, o bar do restaurante funciona como tenda de viños e aceites. Nos 80 empezan a aparecer en España unha serie de novas denominacións de orixen do que dan un gran impulso á viticultura e enoloxía, non? O caso de Rías Baixas, conseguindo elaborar uns blancos dos millores de España e dos millores do mundo e empezando unha gran revolución dentro do mundo vitivinícola, non? Esa mesma revolución chega aos clientes que empezan a interesarse por o conhecimento dos viños. Cada vez os clientes gustan máis de saber de viños, conocen máis viños e exixen tamén viños de máis calidad. Nos restaurantes, hoxe en día, en todas as cartas dos restaurantes hai unha gran variedade de viños de toda España, algúns viños do mundo, dado que o cliente coñéceos e demanda cada vez produtos máis exclusivos e de mellor calidade. Casa Alfredo coida o viño e todos os detalles que rodean á comida, para así honrar as bellas receitas da avoa que lle serviron de inspiración. As dornas, os galeóns, as traíñas ou as bucetas recollen un dos coñecementos seculares característicos da cultura galega. A tradición oral conservou a relación dos homes co seu medio. Son máis de 600 anos dunha sabedoría que sucou as ondas atlánticas con diferentes formas. De xeración a xeración, o gramil, a garlopa ou o cepillo pasaron por diferentes mans, pero estas mantiveron intacto o xeito de traballar a madeira. Domingo Amado provén dunha familia de carpinteiros de Ribeira. Leva 15 anos traballando no taller familiar en Outes. En este tempo, converteuse en garantía de futuro de preciosos coñecementos seculares. Meu avó era carpinteiro. Despois, meu pai tamén empezou a traballar con el, aprendeu o oficio. Eu tan pronto salín da escola, puseme a traballar con eles. E ao cabo dos anos, fun aprendendo tamén o oficio. Meu avelo facía bote de remos, canoas para regatas e para vela. Eu estaba tamén con el moitas veces e iba aprendendo, ele iba me enseñando. A min gustábame o oficio tamén. Ao cabo dos anos foron quedando as cousas, a min me gustaba moito e fun aprendendo tamén. A paixón polo mar e pola navegación levaron a Paco e a Isidro a realizar un estudio sobre a construcción e a recuperación dos métodos tradicionais. No seu taller de Poio, incorporan maquinaria eléctrica para encaixar as 170 pezas coas que conta unha dorna. A preocupación e dedicación que amosan convértenos nuns auténticos investigadores do patrimonio marítimo galego. Que a proa máis lanzada o barco vai ser máis rápido, pero vai a perder poder nas empopadas, non? Vai a clavarse máis de proa, coa forma máis lanzada. Perde poderío. Aparte desto, facéndoas tan lanzadas, estáse perdendo a forma original da proa e roda da dorna.
Eu tendería a realizar a adorna coa forma máis original posible. A manter as formas tradicionais. E irnos a manter a forma da adorna alusana. Se parece? Sí. Coa introducción dos motores, as embarcacións deixaron de manter as súas peculiaridades, perdéndose no mar tantas sabedorías. Gracias á Federación Galega pola Cultura Marítima, que abrangue 20 colectivos dende Vigo a Ferrol, os coñecementos de navegación tradicional mantéñense vivos. Uxío Allo, director da Escola de Navegación e Aparellamento na Illa da Arousa, é un deses homes comprometidos por Galicia e polo seu pasado mariñeiro. Pois o tema das embarcacións tradicionais, a importancia que radica é en conservar todo este patrimonio que temos, ou que nos foron deixando, e transmitirlo aos máis novos. Que os máis novos sepan o que nosos vellos pois tuveron que haber pasado antes de chegar a este mundo tan moderno que temos, como planeadoras e barcos con maquinarias. Pois sabes como está modernizado o mundo? Pois antes hubo que pasar por aquí. E iso é a importancia de conservar todo este legado. Este proxecto nasceu pois con eso, para animar aos máis cativos, incluso aos máis que non son tan cativos, a navegar con nós, enseñalos, e poder implantar cada vez máis toda esta serie de embarcacións e variedades que temos nas nosas rías, e enseñarlles a navegar nelas, e que cada vez seamos máis. Os encontros de embarcacións tradicionais serven para manter o contacto entre diferentes patróns. Pablo Iglesias serviu de anfitrión a Paco e Isidro. Do máis orgulloso que nos podemos topar todos os que participamos nesta embarcación foi unha vez recuperada, trouxemos ao antigo patrón do Pecio da que reconstruímos, e de Marín a Ribeira foi navegando, tripulando, e dixo que era a súa lancha, que non había modificación. É unha barbaridade. O home cando dixo, este é o meu barco. Sí. Non é que sea o mellor. A sensación, tiña as mesmas sensacións. Non era o mellor barco, non era o que mellor me parou. Era o dela, porque sentía as mesmas sensacións. Eso enche de orgullo, o sea, curiosamente é o único pecio, a única peza de lancha xeiteira que original que se atopa, por sorte. En Rianxo recuperaron outra e estamos avanzando. De feito, os encontros estes de Cambaos é un exemplo que vemos varios tipoloxías de barco. Cada ano as asociacións celebran diferentes encontros para darlle pulo a estes monumentos flotantes. De instrumentos para a explotación económica a embarcacións de recreo e de lecer. Os tempos mudan, pero algúns coñecementos non volven.